Que tal, como están? Benvidos á nosa entrevista deste luns. Hoxe cúmprense precisamente 100 días da entrada no Concello do novo Goberno de Compostela Aberta, con Martiño Noriega á cabeza, e durante estes días pasados xa estivemos a escoitar e a coñecer moitos balances por parte da oposición, pero hoxe imos a afondar un pouquiño máis nesa valoración que fan dos 100 días, neste caso por parte do BNG. Acompáñanos o seu voceiro, Rubén Cela. Rubén, benvido, moi boas. Moi boas. E como dicimos, xa fixeron vostedes balance na semana pasada do que era o cumprimento destes 100 días do goberno de Martiño Noriega. Logo afondaremos un pouquiño máis en diversas cuestións, pero así na súa valoración xeral falaban vostedes que percibían, digamos, moitos xestos, pero poucos feitos. Que é o que botan de menos? Vamos a ver, eu creo que de xustiza recoñecer que 100 días é un espacio relativamente breve de tempo, non é certo que é un pouco a data fetiche que podemos utilizar todos para facer unha primeira avaliación do funcionamento dun novo grupo de goberno, pero, bueno, creo que un tempo que todo o mundo pode entender que é insuficiente para pedir grandes cambios de calado no que ten que ver ca acción de goberno municipal, non? Nese sentido, bueno, certamente, eu creo que o que valeu este período de tempo, ainda que fose curto, é para evidenciar que houbo cambios positivos, non? Que houbo cambios a mellor con este novo grupo de goberno con respecto aos 4 anos anteriores do Partido Popular, non? Alén de recuperar certa normalidade institucional, eu creo que houbo decisións moi correctas, como puido ser o trato e a forma de xestionar un momento complexo para a cidade, como puido ser hai poucos días unha tractorada tan intensa como a que houbo. Creo que o comportamento do Concello e a receptividade que tivo a problemática dos gandeiros foi moi correcta, ou a decisión xa anunciada polo grupo de goberno, por exemplo, de paralizar o que nos entendíamos que era un auténtico pelotazo urbanístico na parcela de Xoán 23, non? Por lo tanto, eu creo que houve cambios nestes 100 días positivos para a cidade. Pero, bueno, o que tamén é certo, como ti apuntabas na pregunta, é que nestes 100 días non se ve un pouco cal é o proxecto global de Compostela Aberta para a cidade, se o ten, e cales van a ser as liñas prioritarias de actuación, non? Eu creo que houve, sobre todo, unha política moi xestual, non? Máis que unha auténtica acción de goberno, non? E non serei eu quen minimice o papel dos xestos e dos símbolos. Eu creo que os xestos e os símbolos son moi importantes, non? E, por exemplo, nos propuxemos que o Día do Orgullo Gay se izara na fachada do Pazo de Raxoi a bandeira LGBTI, non? Eu creo que non é menor que se fagan esas cousas. Ahora, hai que facer eso e hai que facer algo máis, non? Porque os símbolos, os xestos son importantes, pero os símbolos e os xestos non resolven os principais problemas que ten Santiago e as principais urxencias que ten a súa veciñanza, non? Por lo tanto, xestualidade sí, pero algo máis que xestualidade, non? E é aí onde podemos ver un pouco máis flouxo, máis verde a esta nova equipa de goberno, non? Na xestión do día a día. O xesto está moi ben, pero a parte dos xestos, o novo goberno sabe, como calquer outro goberno, que o curso escolar comeza no mes de setembro. Entón, os comedores escolares deberían estar licitados e adxudicados antes de comezar o curso. A xestión das escolas infantís debería estar licitada e adxudicada antes de comezar o curso escolar. E nese tipo de cousas, non se fixeron as cousas todo ben que nos entendemos que se deberían facer, non? E, sobre todo, creo que nos aproveitaron estes 100 días para algo que sí que se deberá exixir, non? Eu non podo exixir en 100 días cambios estruturais moi profundos, pero o que sí que podo exixir é que nos 100 primeiros días se puxera toda a maquinaria municipal a funcionar, que se engraxara o funcionamento do Pazo de Raxoi, non? E o que vemos é que a maioría dos consellos de administración das empresas nas que participa o Concello, os consellos de participación ou outro tipo de cuestións, nin siquiera tiveron a primeira reunión, non? Eu creo que 100 días sí que deron para que cuestións dese tipo xa estiveran un pouco máis engraxadas. En calquera caso, eu non fago causa de todo isto, non? Creo que temos un equipo de goberno con unha carencia importante de experiencia previa, ninguén nace aprendido e, polo tanto, eu creo que é razonable que haxa un período de tempo mínimo
para adaptarse, para coñecer mellor a institución, para coñecer os problemas da cidadanía, para mirar como viabilizar posibles alternativas e, por tanto, creo que estamos ainda dentro dun período razonable. Agora ben, a partir de aquí, ou empezan a cambiar as cousas e temos unha acción de goberno máis incisiva, máis dialogante e con máis capacidade resolutiva, ou creo que as cousas non van ir ben, non? E nese sentido, pois eu creo que unha das cousas que máis botei en falta nestes 100 días é posiblemente a concreción dese diálogo, non? Porque de boas vontades está o inferno cheo, non? Eso hai que concretalo e hai que lembrar que temos un goberno que está en minoría, non? Que actúa en moitas ocasións como se fose un goberno que está en maioría, pero está en minoría. E está en minoría porque a cidadanía de Santiago quiso que estivera en minoría. A cidadanía de Santiago falou alto e claro nas pasadas eleccións municipais, dixo que quería un cambio político no goberno de Santiago, que quería o Partido Popular na oposición, que quería un cambio de goberno liderado por Martiño Noriega e por Compostela Aberta. Agora ben, dixo que eso tiña que estar dialogado e consensuado, pero senón esa forza política tería maioría absoluta, cousa que non ten, non? Ben, pois imos puntualizar algunhas das cuestións que xa vostede foi dicindo ao largo desta resposta. Por exemplo, mencionaba vostede a falta de diálogo. É unha cuestión que destacou bastante o PSOE na súa análise destes 100 días de goberno. O voceiro Paco Reyes falaba desa falta de diálogo. Non sei se vostede cree que é tan pronunciada ou se ve unha falta de diálogo, pero non tan grave. Mire, máis que falta de diálogo, creo que o que hai é falta de consenso, que son cousas diferentes, non? O diálogo é condición necesaria para o consenso, necesaria, pero non suficiente, non? Entón, é que este goberno non é que teña necesidade ou a obriga de dialogar, que por suposto que a ten, é que ten a obriga de consensuar, que é diferente, non? Quer dicir, os asuntos, para que salgan adiante no pleno, necesitan de 13 votos, e Compostela Aberta ten 10. Entón, necesariamente, se non queremos que a cidade quede paralizada, necesariamente, a cada pleno, necesitan as cousas ter un apoio suficiente para sacarse adiante, non? A min pareceme absolutamente lexítimo e respetable a decisión de Compostela Aberta de gobernar en solitario e en minoría. Eu creo que é tan respetable gobernar en minoría como gobernar en coalición. Totalmente respetable, non? Ahora ben, hai que actuar en consecuencia, non? Entón, unha vez que tomas unha decisión política e voluntaria que é gobernar en minoría, pois, mira, o esforzo de diálogo, o esforzo de consenso, a capacidade de tender pontes e complicidades, a cintura política, todo ese tipo de cousas xa non son optativos, pasan a ser obrigatorios, porque non tes un acordo estable para a gobernabilidade de Santiago. Por tanto, tes que gañarte eses apoios pleno a pleno, tema a tema. E iso o que implica é pois, non dar por nada por suposto, non? E hai cuestións moi importantes para o futuro do Concello, como pode ser a aprobación do orzamento para o ano que ven, a aprobación das ordenanzas fiscais, todo ese tipo de cousas. Oiga, deberíamos levarse as semanas sentados todos os grupos falando e dialogando sobre iso, porque senón eu non sei como se pretenden sacar adiante ese tipo de cousas, non? E o que non se pode permitir Santiago, desde o meu punto de vista, é, despois de 4 anos absolutamente caóticos e que supuxeron un parón, cando non un retroceso brutal en moitísimas cousas, volver a perder 4 anos máis, non? Por lo tanto, eu creo que desde logo, polo ben de Santiago, agardo que, unha vez pasados estes 100 primeiros días, pois a atitude do goberno vaya máis alá do diálogo formal, non? Porque non se trata simplemente de dialogar, trátase, como digo antes, de chegar a puntos de encontro, de tecer complicidades e neso, desde logo o Bloque Nacionalista Galego vannos a topar, non? Porque eu son dos que penso que cando menos sobre o papel, existen moitas propostas moi similares ou compatibles entre o que di Compostela Aberta e o que di o Bloque Nacionalista Galego. Agora o problema é que hai que pasalas do papel á práctica, non? Desde logo, se Compostela Aberta cumpre cos seus compromisos electorais, eu estou convencido de que vai poder contar co apoio do Bloque Nacionalista Galego non en poucas ocasións. Precisamente o comezo desta legislatura, o comezo deste novo goberno de Martiño Noriega, temos falado moito da posibilidade de que o BNG pasara mesmo a formar parte dese goberno. Finalmente non se deu esa circunstancia. Non sei agora mesmo como pode estar esa relación, se se podería dar o caso, se vostedes estarían abertos a esa posibilidade. Nós nunca pechamos esa porta. Eu creo que fomos en todo ese proceso moi sinceiros e moi claros, non? Nós nunca dixemos que non
a entrar nun goberno de coalición con Compostela Aberta. O que entendíamos é que non se fixeron as cousas ben, non? Eu, claro, cando estou nun proceso de diálogo, de negociación, dunha hipotética, dunha eventual entrada do BNG nun executivo, pois o que non parece moi de recibo é que un luns pola mañá se unha roda de prensa onde xa se anuncia cal vai ser o goberno de Santiago, non? A partir de aí dices ti, bueno, pois a ver, moita vontade non debe haber de incorporarnos a ese goberno. E por outra parte, pois o BNG estaría disposto a colaborar nunha acción de goberno desde unha perspectiva de responsabilidade e cacidade, porque creemos con humildade, pero con sinceridade, que podemos aportar experiencia, coñecemento e traballo honesto a prol de Santiago, como xa demostramos noutras etapas, pero agora ben, tampouco a calquer precio e en calquer circunstancia, quero dicir, por tanto se teñen que dar unhas circunstancias mínimas, non? Bueno, creo que naquel momento pois non se daba un escenario que favorecera a ese tipo de encontro e o que fixemos, pois, cando menos, deixalo en stand-by, non? E eu creo que eso é unha cuestión, pois, que esa porta non está de todo pechada, pero que é certo que desde aqueles momentos iniciais até hoxe, pois nunca máis volvemos a sentarnos a falar dunha eventual incorporación do Bloque Nacionalista Galego. Eu creo que agora mesmo todos estamos centrados no rol que a cidadanía quiso que tiveramos e o goberno ten que estar centrado en gobernar, que chega moito, e a oposición ten que estar centrada en facer oposición, que é o que está intentando facer o BNG. Unha oposición, eso sí, constructiva, no sentido de que nos vamos a fiscalizar, como non podía ser de outro xeito, a acción de goberno de Compostela Aberta, pero tamén vamos a ter unha atitude de man tendida para sacar os grandes proxectos que a cidade precisa sacar adiante e, por outra parte, vamos a ter unha atitude propositiva, non? Demostrámoslo xa no primeiro pleno, con propostas concretas, tangibles, para mellorar a calidad de vida dos veciños e veciñas de Santiago. Por lo tanto, oposición seria, rigurosa, pero tamén unha oposición constructiva, non? Apuntamos, polo tanto, que aínda dende a oposición vostedes están máis a prol dun achegamento que dun distanciamento de Compostela Aberta. Se dera o caso que o grupo de goberno dera un paso adiante para volver a conversar con vostedes, esa porta aberta, como di, non? Sí, nos, desde logo, a porta a conversar e a dialogar non lla pechamos absolutamente a ninguén, non? Moito menos a Compostela Aberta, que digo, polo menos, cando menos no papel, existen múltiples coincidencias sobre algunhas cuestións que entendemos ambos que é importante desenvolver en Santiago de Compostela, non? Se ese acordo non chega, pois tampouco o dramatizamos, creo que podemos chegar tamén a acordos puntuais para sacar cousas que son importantes para adiante, non? Evidentemente, os nosos dous concelleiros pois non solucionan o problema matemático, porque a maioría absoluta está en 13, e 10 máis 2 son 12, pero, bueno, eu creo que a aportación que pode facer o BNG non é simplemente numérica de 2 votos nun pleno, sino que é unha aportación doutro tipo e que vai máis alá da lógica estritamente partidaria e cortoplacista. É a predisposición real, a vontade de poder botar unha man a hora de sacar pois cousas que son importantes para Santiago adiante, non? Eu a Martiño teño trasladado personalmente, como yo trasladei no seu día a Conde Roa ou outros alcaldes que tivo a cidade nos últimos 4 anos, non? Que cando queiran falar en serio de cuestións que son importantes, sexan infraestructuras como o aeroporto intermodal, a depuradora, ou cando queiran falar de proxectos que para nós son a clave do futuro, como plan de emprego ou un plan de choque contra a exclusión social e contra a pobreza en Santiago. Cando queiran falar desas cousas, a nós sempre nos van a ter sentados na mesa aportando ideas, aportando, desde logo, capacidade de diálogo e predisposición absoluta a poder remar na mesma dirección. Respecto do que vostede apunta, non só unha cuestión matemática, senón que vostedes poderían aportar algo máis a este goberno. Quizáis podemos pensar que a xente da rúa vexa na súa figura algo máis de experiencia, posto que, como vostede apuntaba tamén ao principio, son concelleiros, bueno, Martiño Noriega si ten unha trayectoria política, pero o resto de concelleiros, pois o mellor, non están tan postos neste tipo de dinámicas, e vostede, como membro da oposición, como membro dun goberno durante os últimos anos, dun bipartito, podría ter outros coñecementos do que pasa na cidade. Nese sentido, sí podría ser unha boa aportación, considero. Posiblemente, non? Eso terían que valorarlo pois, os propios veciños e veciñas, non? En calquera caso, eu creo que a experiencia non é tanto a da miña persoa, que tamén é evidentemente limitada, como a experiencia acumulada e colectiva do Bloque Nacionalista Galego, non? O Bloque Nacionalista Galego
leva unha actuación en Santiago de moitos anos, ben fora na oposición ou ben fora no goberno, non? E eu creo que en ambos casos demostrou ser unha organización política na que a veciñanza pode confiar, unha organización política seria, rigurosa no seu traballo e que cando toca áreas de goberno eu creo que se nota, non? E que se nota positivamente, non? E eu creo que hoxe non se podría entender pois, a política medioambiental de Santiago, a súa política de parques e xardíns, todo o que se ten andado, se non fora tamén pola intervención directa do Bloque Nacionalista Galego, non? Ou a súa aportación no que foi pois, a posta en valor da nosa cidade histórica, do comercio, política cultural, en moitísimas áreas, non? Entón, bueno, a partir de aí, experiencia acumulada hai, vontade de sacar cousas cara adiante tamén, pero bueno, ese é un valor que se pode aportar tanto formando parte dun goberno como desde a oposición, como digo, tendo unha posición constructiva como creo que estamos a ter e agardo poder seguir tendo no futuro, non? No seu propio balance, no balance que facía o mesmo goberno, o mesmo Martiño Noriega ante a prensa, falaba de dous obxectivos que se marcaron ao principio da legislatura, que eran recuperar unha normalidade que eles consideraban perdida neste Concello e tamén recuperar confianza na institución, que tamén consideraban que estaba perdida. E dicía neste sentido Martiño Noriega que si cumpriran ou estaban a cumprir estes obxectivos. Vostede cree que eran obxectivos necesarios e pensa que se están a cumprir? Xa falaba ao principio tamén desa normalidade, co cal xa supoño que estaba de acordo con que era necesaria. Home, por suposto que creo que tía que ser un obxectivo absolutamente imprescindible. Agora, puxeron o listón ben baixo, non? Porque, claro, despois de todo o que vivimos, non era precisamente difícil recuperar certa normalidade institucional, non? Porque, claro, foron 4 anos absolutamente rocambolescos na acción de goberno de Santiago de Compostela e eu creo que o Partido Popular, sin lugar a dúbidas, é a organización política que máis dano ten feito ao longo da historia democrática pois ao funcionamento, a credibilidade e o prestixio desta institución. Por lo tanto, recuperar a normalidade, pois eu creo que era unha tarefa relativamente sinxela, non? Agora, unha vez recuperada a normalidade que nunca se debeu perder, eu creo que, claro, a cidadanía de Santiago exixe algo máis, non? O que exixe é que as fochancas sexan arranxadas, o que exixe é que os servicios públicos funcionen, o que exixe é que cando chama ao Concello alguén se poña o teléfono, cando mete un escrito que alguén conteste, e tamén exixe, como non podía ser de outro xeito, que se cumpran cos compromisos electorais, non? Entonces, pois, se en campaña electoral falaches de remunicipalizar servicios, se en campaña electoral falaches de facer uns orzamentos participativos, se en campaña electoral falaches de toda unha serie de cousas, pois é normal que, unha vez que creaches unhas expectativas na cidadanía, a cidadanía diga, oiga, mire, a ver, hai un período de gracia que é evidente que usted ten ainda que aterrar, pero a partir dese período de gracia usted empece a responder con feitos, sabendo que a administración ten un funcionamento moitas veces paquidérmico, excesivamente lento, que para que non está na propia administración moitas cousas son absolutamente inexplicables, incluso pos que estamos dentro da administración, pois hai moitas cousas pois, que nos parecen difíciles de entender. A pesar de todo iso, pois eu creo que a partir de agora se debería empezar a notar, por lo menos, unha acción de goberno máis transformadora, máis palpable e que, bueno, atenda tamén o día a día de Santiago como se merece. Pois para rematar con este balance, xa tocamos este punto, pero eu quería volver a aclarar. A partir de agora, como decíamos, son 100 días que se pode decir que se lle dan aos gobernos de cortesía, para que se adapten. Que vai pasar a partir de agora por parte da oposición? Non sei se poden volver un pouco máis críticos, se xa non van a ser tan condescendentes co que suceda, ou non se vai a notar tan radicalmente ese cambio? A ver, eu evidentemente non podo falar polos compañeros do Partido Socialista e do Partido Popular, pero desde logo no que respecta ao Bloque Nacionalista Galego, evidentemente, como é pasado un período de gracia de acomodamento, pois o nivel de exigencia, pois evidentemente, necesariamente ten que ser maior, porque senón non estaríamos facendo nós tampouco ben o noso traballo de oposición. Ora, dito iso, que o nivel de exigencia sexa maior, non quere decir que se reduza ni un ápice a mantendida que hai pois, para
para poder falar, para poder dialogar e para poder consensuar proxectos que sean importantes para Santiago, non? Esa man, desde logo, sigue tendida, e eu estou convencido que se aproveita, pois que o grupo de goberno poderá contar co apoio do BNG en moitas cousas. Dito isto, nós, como grupo da oposición, desde logo, seremos exixentes, non? A hora de fiscalizar a acción de goberno e a hora tamén de reivindicar que se cumplan cos compromisos adquiridos ca veciñanza de Santiago. Pois cambiamos de tema, deixamos eses 100 días de goberno. Esta fin de semana asistía Martiño Noriega a unha reunión, a un pleno da Federación Española de Municipios e Provincias, e asinaba un documento xunto con alcaldes de outras cidades, con un grupo destes alcaldes, no que pedían un cambio neste órgano, unha modernización e unha democratización do órgano. Vostede cree que é necesario? Está de acordo con esa... A verdade que non coñezo os termos desa declaración. Estállame un pouco quenes son os aliados, non, do Concello de Santiago neste tipo de cousas. Eu creo que moitas veces estás a confundir un pouco o que é a política de partido, a política partidaria da política institucional. Pero, bueno, a marxe diso, eu no que podo coincidir é que tanto a FEGAN, a Federación Galega de Municipios e Provincias, como a FEMP, pois son organismos en moitos aspectos absolutamente obsoletos, non? E que teñen un funcionamento manifestamente mellorable. Ora, o que me sorprende no caso de Compostela Aberta é que veña de asinar unha declaración que chaman a Declaración de Zaragoza, que non desea ser casual tamén eso, que non responde realmente ás necesidades. Bueno, en primeiro lugar, creo que esas cousas non se fan así. Se é unha declaración institucional, o que habría que facer é leválo ao pleno municipal, como se ten levado sempre. Quer dizer, o Concello de Santiago está nun número grandísimo de redes de concellos, de plataformas, de federacións, de diferentes organismos colectivos, non? O que hai que facer é, oiga, ten unha proposta en riba da mesa, leva a pleno, e que o pleno se pronuncie sobre se o Concello de Santiago se debe adherir ou non se debe adherir a tal ou cual plataforma, non? Eso para comenzar, porque se é unha cuestión exclusivamente partidaria, oiga, pois diga que Compostela Aberta chega a un acordo con outras candidaturas municipalistas de outras partes do Estado español, que non habría ningún problema. A ver, pero ou é de partido ou é de institución. E se é de institución, desde logo, eu creo que o procedimento é leválo a pleno como sempre se levou. Pero a marxe diso, a mí hai unha cousa que me chama moitísima atención, non? Nesa declaración de Zaragoza se fala de moitas cuestións que eu podo suscribir, non? Sobre o papel que deben ter os concellos, as consecuencias da política de recortes do Partido Popular a nivel estatal e a repercusión no ámbito municipal, sobre moitas cuestións que podo suscribir, pero é que falta unha que para min, como galego, é fundamental, e o que me extraña é que unha persoa como Martiño Noriega e un goberno como Compostela Aberta non teñan eso presente, non? Quer dicir, o problema fundamental que existe é de financiamento, é certo, e o modelo de financiamento do Estado, os concellos do Estado español, é absolutamente injusto e absolutamente insuficiente. Ahora ben, no caso galego existe unha realidade específica que necesita un tratamento diferencial, e é que somos un país que ten unha dispersión poboacional moi grande e un nivel de envellecemento moi superior á media do Estado español. E iso hai que telo en conta a hora de financiar os concellos. Por que digo isto? Pois é moi fácil de entender. Santiago é un concello que ten 220 km cuadrados. Ti sabes que o número de parroquias, o número de lugares que ten Santiago non é precisamente pequeno. Por lo tanto, facer fronte os custes de abastecemento, de saneamento, de alumeado público, de transporte público, de atención ao fogar, etc., pois evidentemente son moitísimo máis caros en Santiago de Compostela que no centro de Madrid, non? Por lo tanto, esa realidade habría que tela en conta, igual que o envellecemento poboacional, e casualmente, eso, claro, a Zaragoza ou a Cádiz, supoño que lle importa pouco. Ora, os galegos e as galegas importanos moito, e creo que sería o primeiro que debería estar en riba da mesa o tempo que a supresión das diputacións provinciais, non? Se hai algo que se ten manifestado como anacrónico e inútil, son as diputacións provinciais, que nos abogamos clarísimamente por suprimir e poder transferir tanto os seus recursos económicos como o seu personal a outras institucións, esa Xunta de Galicia, os concellos ou entidades intermedias como pode ser a comarca. Entón, esas cuestións que para calquer galego deberán ser tan importantes, non desea ser extraño que non formen parte desas reivindicacións en moitas ocasións, non?
Bueno, pois unha noticia esta da declaración de Zaragoza que nos comunicaba a concelleira de Facenda, María Rozas. De feito, foi unha declaración que xurdiu a raíz dunha reunión nesta cidade en Zaragoza de concelleiros desta área de Facenda, e ben explicado quedou por parte de Rubén o que... No, a pregunta é por que con eses concellos sí e Sí. con outros non, que criterios se seguiu, claro, todo un pouco oscuro, cando menos, non? Entón, eu creo que o razonable, se se queren facer as cousas ben, é dicir, mire, temos esta proposta de tal concello, de crear unha rede que ten estes obxectivos, que ten esta declaración institucional como declaración de principios, e nos temos que dicir como corporación si suscribimos ou non suscribimos iso, non? Bueno, non habría ningún problema, discutímolo, vémolo e falámolo, non? O que pasa aquí é unha política de efectos consumados que parece que ten máis que ver cunha lógica estritamente de partido que de institución, non? Bueno, pois así que recorde agora, eses concellos eran Madrid, Barcelona, Badalona, Alicante e a Coruña, e non sei, o mesmo Zaragoza e nós. Creo que non me deixo ningún, pero máis ou menos por apuntar esas cidades que vostede di que algunhas sí, outras non. E agora sí que xa rematamos, xa non se nos foi o tempo analizando todos estes 100 días de goberno. Rubén, como sempre, gracillas por estar aquí connosco. Nada, moitísimas grazas a vos, como sempre. E nos volvemos mañá con máis entrevistas no Preguntoiro. Graciñas por atendernos.